A continuación vai falar Serafín Pazos Vidal. Serafín é experto en desenvolvemento rural, despoboamento e iso que se chama rural proofing, que é como ollar os problemas dentro da óptica do mundo rural. E, como experto, ten presentado informes ao Parlamento Europeo, á Comisión Europea, ao Consello das Rexións, ao Parlamento Británico, tamén membro da Asociación Europea pola Innovación e Desenvolvemento Local, e vai nos falar de rural proofing para o desenvolvemento nas poboacións da Raia. Cando queiras. A ver se... Mente se carga... perfecto. Aparte de todo iso, como poden ver, son galego, de que levo 20 anos en Bruselas, e tiña a sorte, precisamente con colaboración de membros do negociado de planificación, coñecer ben este territorio. Teño estado en todos os concellos desta zona moitas veces e intentarei... Valeria fixo un excelente análisis técnico sobre o contexto inmediato da fronteira. Eu intentarei elevalo un poquinho a Europa e despois o secretario xeral da Asociación de Rexións Fronteirizas falará ainda máis especificamente do efecto fronterizo deses desafíos que dicía Valeria ao final. Pois é un pouco o recorrido que ya estamos facendo hoxe. Como veño a decir, como se acaba de decir, eu traballo nun organismo sen ánimo de lucro, un think tank, un servizo de estudos en Europa, en Bruselas. Quería aclarar que non falo aquí en nome da Comisión Europea. É certo que a miña organización, aparte de temas académicos que teño aparte, quería confirmar que, obviamente, falo nunha capacidade persoal, porque é certo que parte do meu organismo presta servicios de secretariado para a Comisión Europea no Pacto Rural Europeo ou nas redes Europea de Desenrolo Rural. Pois iso é un servizo que presta a miña organización, ou parte da miña organización. Non é a miña parte, é outra parte, eu dedicomos a estes estudos de investigación sobre desarrollo territorial. Un pouco para contextualizar. Falarei como de rural proofing, pero como leitmotiv dunha visión un poquinho máis xeral de elevar un pouco as cuestións do territorio, deste territorio concreto, a dimensión europea. E, sobre todo, intentar acabar con algúns malentendidos que creo que é importante, precisamente porque o estudo que se acaba de presentar é unha boa base para facer un traballo máis profundo, pero ao mesmo tempo, para facer un traballo máis concreto de inversións, de crear unha estrategia, crear unha agrupación no sentido formal, pero tamén é importante, a veces, non cargar con rodas de moinho que non nos corresponden. Creo que se aclarará nun momento. Vou primeiro dar o contexto, rapidamente, polo tempo. Estamos nun momento co luns, é dicir, o domingo, técnicamente, empeza a nova Comisión Europea, tipo de 6 meses, pero xa tamén ha habido un enorme traballo previo sobre o futuro da Unión Europea, da políticas territorial da Unión Europea, da política de desenrolo, da política incluso xeopolítica da Unión Europea. Resumido en todo isto, que non vou intentar a resumir, pero, isto non é casual, o que vou falar agora é parte dun proceso que se está dando neste momento de xa bastante tempo e que agora se vai acelerar precisamente coa nova Comisión e coas propostas para o novo prioridades políticas da Unión Europea e do novo presuposto da Unión Europea, que xa é orzamento que se vai presentar en xullo deste ano. É dicir, van pasar moitas cousas en moi pouco tempo. Creo que en España non hai que, igual en Portugal menos, pero en España non creo que hai que falar moito da Comisión Europea, de Teresa Rivera, todo o que pasou. Como era previsible, ao final a cousa acabou como se parecía que pasar. Non se ve moi ben aquí, pero este é o novo plantel da Comisión. Moitas cousas podíamos falar, pero vamos centrar no que nos interesa o territorio. A visión xeral da Unión Europea neste momento é o impulso estratégico, proteccionismo xeopolítico, protexerse de Trump, protexerse de China, asegurar que a industria de certos países ou da grande institución europea é capaz de salir da fase pouco competitiva na que está, por ser un pouco diplomáticos. É unha comisión moito máis política, non teño que dicir aquí en España, porque xa sabemos todo o que pasou, e que implicará, como digo, no mes de xullo, unha nova forma de xestionar os fondos europeos e as prioridades con plans nacionais.
o cal na liña do Plan Next Generation, do Plan de Recuperación. Iso ten certas ventaxas, que é eliminar moitos silos que existen agora, de que se isto financia o FEDER, outro financia o FEADER, outro financia o Sociedade Europea, bueno, en teoría debería ser un poquinho máis sinxelo facer unha integración dos fondos e iniciativas mellores. Cal é o risco? Que ministerios, como eu nunca tuveron xestión de fondos europeos, porque se delegaban aos territorios, agora, desde o Next Generation, pues, teñen igual interese en tamén ter algo que dicir. Nun caso como o español, non tanto no portugués, podría significar unha situación moito máis centralizada dos fondos. Pero tamén, ao mesmo tempo, a porta está tamén máis cerca aquí que en Bruxelas. Ao mesmo tempo, a Unión Europea, como digo, tamén vai se dotar un novo fondo europeo, basicamente para subvencionar eses grandes sectores que non poden ser elixibles por fondos europeos. Léase, ahora que non escuta ninguén, Alemania. Pero, bueno, que significa isto a nivel local? Bueno, tamén hai cousas positivas. Vaise dar un impulso chamado dereito a quedar, uma formaleta que é basicamente garantir servicios esenciais en todo o territorio. Obviamente isto é unha competencia nacional, autonómica, local, pero a Comisión Europea pode e debe facer cousas. Por exemplo, Teresa Rivera ten a gran oportunidade, xa que foi ministra de Reto Demográfico, de presentar un novo mapa de axudas que está anunciado xa, no que se pode aplicar incentivos para territorios como as zonas pouco poboadas ou en declive demográfico, como a zona da raia Xerés-Xurés, da Galicia Norte de Portugal. Isto, obviamente, vai haber moitas resistencias, pero certamente, se estamos nunha comisión que, en teoría, é moito máis activista, moito máis proteccionista, sería posible. Tamén vai haber unha revisión, os que son concellos, do que en España se chama a Lei de Contratos do Estado, que, en realidade, é a aplicación da Directiva de Contratación Pública. Aquí, todo indica que pode haber novos incentivos para promocionar a compra de servicios no territorio. Non tanto como en Estados Unidos, no que directamente, se ti és de Oimbra, podes, os proveedores de Oimbra, comprar, etc., en preferencia na hora de asignar contratos dos concellos, pero, de unha forma un poquinho máis diplomática, tamén vai ser posible, todo indica eso, que vai ser máis posible facer unha contratación moito máis local dos servizos. E despois, un pouco que nos ocupa hoxe, ou a parte que me toca, que é a habilitación de impacto territorial. Vai haber un maior enfoque da evaluación, non porque a Unión Europea quere traballar máis, é simplemente porque se dan conta que moitas veces Europa dispón e pois cando chega de territorio as cousas non pasan. Pode haber moitas normativas, pasou co Pacto Verde Europeo, que se pensou moi ben en Bruxelas, pero chegou ao territorio e non se entende do mesmo xeito. Entón, para evitar eso, vai haber un maior enfoque para a evaluación de impacto. Parte deso, o rural proofing. O rural proofing non é nada máis que a evaluación do impacto territorial nas zonas rurais da legislación europea e das políticas públicas. Isto lévase orgánicamente crecendo desde hai uns cuantos anos e a partir de aí do 2020 por aí con moita máis amplitude. No caso español, incluso, eu fun parte tanto do proceso europeo como do proceso español, xerouse unha metodoloxía inicial que deu pé á Lei 27-2022 de Evaluación de Políticas Públicas da Administración Xeral do Estado, que en parte, na realidade, era unha forma, había que presentar esta lei porque hoxe xa a Unión Europea para liberar 10.000 millóns do plan de recuperación. Pero, bueno, foi a excusa perfecta para integrar ou darlle legalidade ao rural proofing, esa evaluación de impacto territorial no caso español. Ao mesmo tempo, hai aí unha explosión de rural proofing. Temos a lei de Galicia, que vostedes coñecerán, a de Castela-A Mancha, que para min, eu creo que na academia pensamos que é a máis integral das todas que existen, a de Extremadura, o País Vasco, a unha nova que se está facendo na Navarra, a Comunidade Valenciana, que tamén ten certos elementos moi interesantes de intentar entender o territorio. O que eu me gustaría señalar aquí é que, de momento, porque isto é España, en Portugal é un poquinho diferente, é máis cultura de xestión, aquí, cando se fan estas leis, é moi de derecho administrativo, de procedimentos, de memorias, de, bueno, aplicamos a coma correcta. Hai certas cousas positivas, como, por exemplo, no caso de Castela-A Mancha, na lei valenciana tamén, se fala do concepto de residencia efectiva, é dicir, intentar identificar quen vive realmente no territorio. Se vai, por exemplo, usted a Soria, pois o mellor verá que a mitad da poboación que aparece nos concellos realmente vive na capital.
Pois intentar entender realmente quen vive realmente no territorio e non quen está empadronado. Eu levo 20 anos en Bruselas, sigo empadronado na miña parroquia en Redondela. É dicir, que iso pasa a mí, pasa a moita xente. Bueno, iso pode ser sentimental para min facer iso, pero é un problema porque ao final a administración non sabe que xente vive no territorio. Depois existe tamén unha creación dunha serie de indicadores. Cal é o problema? Que sigue sendo moi procedimental, como dicía antes, moita memoria, moito proceso, como existe tamén memorias de igualdade de xénero e outras cousas que vostedes nas alcaldías teñen que cumprir. Faltan procesos participativos, procesos como o liderado por Valeria e o seu equipo para o establecemento deste estudo, que é intentar entender o territorio pola vista das necesidades do territorio, e necesidades dos actores do territorio. Sigue existindo pouca interacción con a evidencia que se está xerando, por exemplo, os consellos de contas a nivel estatal e a nivel autonómico, os consellos económicos e sociais, por exemplo, de Castela e León fixo un estudio excelente sobre o respecto, universidades, a EREF, que está facendo tamén estudios de impacto territorial, e a nova EVAL, que ainda se vai a crear, a nova organismo español de evaluación de políticas públicas. Existe tamén un uso de datos, pero moi estáticos, e menos dinámicos, é dicir, intentar entender onde vive a xente, onde traballa, o que se chama zonas funcionais, cousas como o consumo eléctrico, é dicir, unha rede eléctrica ten os datos de consumo eléctrico e con eso pode saber canta xente vive realmente no territorio. Eses datos non son públicos e en parte non son públicos porque afectaría ao cálculo de canta fondos recibe cada concello. Pero o certo é que se non partimos da base, non sabemos quen vive realmente no territorio, é moi difícil facer políticas públicas. E depois existe tamén unha serie de diversidade que se pode ver concretamente neste un estudio que fixen para o Centro de Estudos Políticos Constitucionais, todas as diferentes definicións que existen sobre pequeno concello. É certo que todas se basan na lei na lei de desarrollo rural de xa case 15 anos, que realmente non está aplicada, pero sí que se usan todas as leis, usan eso como base, pero depois as metodoloxías son moi diferentes. Ten sentido que cada comunidade autónoma se aplica a súa xeometría, e máis en Galicia, onde temos a metade dos núcleos de población de todo o Estado, pero digamos que é excesivamente variable, é dicir, realmente debería haber un enfoque un poquinho máis consistente ou compartido a nivel de todo o territorio, dado que isto debería ser unha política de Estado. Pero, como digo, é importante centrarse na participación. Eu teño a sorte de formar parte dun programa de investigación chamado Granular, que está precisamente diseñando metodoloxías de evaluación de impacto local das políticas europeas cun enfoque participativo. E temos a sorte, teñen vostedes a sorte, de que Ourense, a Universidade de Vigo, Campus de Ourense, participa deste mecanismo para identificar problemas demográficos, necesidades de servizos, e identificar cales son onde están os problemas, se é unha legislación normal, nacional, se é unha legislación local, se é unha legislación europea, e dunha forma interactiva. Este é un proceso que está aberto, a profesora Doval hoxe non pudo estar aquí, estou un pouquinho tamén unha representación deste proxecto, e que recomendaría poñerse en contacto con eles porque cantos máis datos, e máis evidencia veñan de Ourense, mellor se farán dispois as políticas a nivel europeo. Como digo, é un proceso moi aberto, é un proceso, tristemente creo que non ampliarlo, non se ve moi ben a imaxe, pero realmente estáse vendo toda unha serie de metodoloxías. Despois tamén existe, un poquinho por propaganda, a visión a largo plazo das zonas rurais e o Pacto Rural, que é un mecanismo participativo a nivel europeo que vostede directamente, ou a xente no seu nome, directamente pode participar na formulación sobre todo na identificación de problemas territoriais, que moitas veces en Bruselas, eu, que son daqui, a veces estou en reunións de expertos en agricultura e ao mellor non serei o mellor experto en agricultura, pero sei o que é coller un sacho. E a veces teño a impresión de que son o único que colleu un sacho. Miña nai diría que eu non collo sacho moi ben, pero bueno, sei coller un sacho. E moita outra xente non. Entón, este tipo de mecanismos é para que a información da xente que conoce a realidade poda ir para o territorio. Este é un servizo que xestiona a miña organización, pero existe outro, gostaría destacalo porque é unha prioridade da Unión Europea. Vamos facer agora rápido, son consciente do tempo, non teño aquí o meu reloj, pero son consciente do tempo, vamos facer un pouco, falamos do rural proofing. Vamos agora a falar das concepcións e malentendidos que existen con Europa e como Europa ve o territorio. Para ser un poquinho rápido, disculpes pola velocidade, pero para que vostedes vexan
as cousas que hai que cambiar, pero tamén as cousas que vostede teñen que entender de como Europa está vendo o territorio, en este territorio concreto. Vamos a ver máis xeral. Bueno, isto é como nos ve Europa. Europa ve Galicia, norte de Portugal, como unha zona que non está progresando económicamente o rápido que debería. Canto máis azul, menos está progresando. Tamén ve un territorio que ten problemas, como se indicou no estudo anterior, de gobernanza, de calidade institucional. É certo que isto é un estudo na Comisión Europea no que vala da percepción do cidadán, non é a realidade da percepción do cidadán, pero se o cidadán pensa que os servizos públicos, a xestión dos servizos públicos, as administracións, non están funcionando ben, temos un problema. Pois é un desafío que temos nesta parte do mundo, nesta parte de Europa, que temos que evolucionar. Isto é importante porque estes indicadores, que son do 9º informe da política de cohesión, que é un informe oficial da Comisión Europea, que está nos tratados da Unión Europea, úsase para despois determinar as novas prioridades de financiamento da Unión Europea. É dicir, que non é só un estudo. É dicir, aquí se usa, este é un elemento importante para entender como Europa nos está vendo. Outra cousa que estes xa saberán é que, sempre quixen ser home do tempo, entón gustame estar aquí dando voltas cos mapas. Como verán, esta é unha das zonas con maior problema demográfico, de descenso demográfico da Unión Europea. Pero tamén temos que ser conscientes de que non é grave como sea o problema nesta zona, non é para nada comparable con isto. Isto é un auténtico desastre. Isto é un auténtico abando. Isto é como se chegar á peste e marchar a todo o mundo do territorio. É unha zona, é un problema demográfico tremendo que ten, aparte, consecuencias derivadas. Se o vemos dunha forma máis granular, isto non é un estudio oficial, un estudio para a Comisión Europea, non é un estudio oficial, vemos que esta zona concreta, e ainda máis cara ao leste, máis alá desta zona Xeres-Xurés, é unha das zonas con desafíos demográficos casi tan malos como os do norte da península escandinava, que enténdese como unha zona de pouca población. Sin embargo, hai que entender tamén que non é o mesmo ter pouca xente que descenda a xente. E niso é unha confusión que a veces se dá moi interesadamente. Outro mito que me gustaría rapidamente falar é que en Galicia houve recentemente un congreso ao respecto, é o das fusións de concellos. Incluso se chega a decir que Europa dice que fan falta que os concellos teñen 10.400 habitantes. 10.400, de onde ven isto? Mas estou vendo un estudo do ano 95, que foi un profesor de administrativo a un congreso en Estrasburgo, e como un señor moi importante, pois todo o mundo empezou a falar deso en España. Realmente non é iso, foi un estudo. Realmente Europa non pide que se fusionen concellos. É certo que se vemos a perspectiva comparada, como se dixo antes, Portugal ten concellos máis grandes, por tanto, maior capacidade institucional, pero a Unión Europea non pide que se fusionen concellos. De feito, se vemos, isto foi un estudo que fixen para a Rede Locales, toda unha serie de umbrales que van desde 3.000 habitantes hasta 50.000 habitantes, incluso 100.000 habitantes, 250.000 habitantes, dependendo para qué. O que quere a Unión Europea é que os programas europeos e o dereito europeo como a contratación pública se aplique eficazmente. Se o faz como concello ou como comunidade municipal, como en Portugal, ou como área metropolitana, iso depende de ti. Entón, este discurso que temos aquí en Galicia, neste caso, de que hai que fusionar concellos, non, é unha forma, e a mellor a veces pode ser inevitable, pero Europa non está pedindo eso, Europa está pedindo que se faga unha forma ordenada, que se apliquen as políticas europeas dunha forma ordenada. E como digo, todo isto son diferentes umbrales para diferentes fondos. Como ven, ni siquiera a Unión Europea está promovendo unha escala coherente, sino que para cada fondo, que para cada organización territorial está ofrecendo diferentes umbrais que son basicamente para ser elixible a fondos, non é que este dicindo que teñes que fusionar concellos. Estamos indo, un pouco na línea que decía o estudio anterior, a un enfoque máis granular do territorio. En vez de tanta foco no barreiras administrativas, máis sobre identificar que é rural, que é urbano. Isto é algo que antes non pasaba, antes simplemente usábamos os mapas estadísticos basados en límites administrativos, e cada vez se está pedindo que o diseño de políticas públicas, como o estudo que acabamos de escoitar, se base nas auténticas funcionalidades do territorio. A propia Comisión, o seu servicio de estudos, está desarrollando o que se chaman as áreas funcionais rurais. Isto, que alguén podría dicir, é que a Unión Europea está pedindo que se funcionen os concellos do sur de Ourense e do norte de Portugal. Non, o que está facendo é estar identificando as ausencias en servizos públicos básicos, o que falábamos antes que hai que potenciar. E a vese dunha forma máis grave aquí. Toda esta zona é un deserto de servizos públicos.
ou polo menos na densidade na que debería ser necesaria. A Unión Europea non está dicindo que de repente hai que crear un macroconcello con todo isto tal. Está dicindo que todo este é un espazo que hai que tentar atacar. Pero independentemente do que falamos da Unión Europea, nós podemos crear nosas propias xeografías. Esta é a Galicia oficial, na que non existen as parroquias, a diferencia de Portugal, existen as provincias. Esta é a Galicia real, que fala de zonas urbanas, zonas semiurbanas, obviamente concellos, provincias tamén, pero tamén se ven estas liñas vermellas, son as áreas funcionais, é dicir, onde a xente da zona de Ourense, occidental de Ourense, vive e traballa, é onde ten os servicios. Isto non é un estudo académico, ou sí, é un estudo académico, pero non é autónomo, é un estudo que se fixo para o Instituto Galego de Vivenda Solo no ano 2008. Pois, bueno, o único que estamos suxerindo é que igual temos que ver a xestión do territorio, a compartición de servicios, dunha forma máis activa. Nese aspecto, interesantemente, a creación desta AECC nesta parte de Galicia pode solucionar varios problemas de articulación e de cooperación intermunicipal dunha forma máis activa que, ao mellor, noutros casos. Non vou falar das parroquias, porque eu creo, obviamente, que foi unha gran oportunidade perdida. Que a miña propia parroquia non teña unha entidade xurídica como teñen as freguesías portuguesas, sempre me pareceu algo... É unha tarea pendente que está desde o ano 81 no Instituto e non se aplicou e debería aplicar unha reflexión tamén á hora de pensar a nosa planta local. Vou acabar falando do tema que moitas veces a xente me pregunta. A definición de fondos europeos en declive demográfico. Como saberán algúns vostedes, isto foi unha iniciativa que eu desde España, na que eu fui o redactor desta complicada formulación, con moito apoio precisamente da Deputación de Ourense, durante esa fase negociadora, e o que intentaba era cambiar o paradigma, non falar de densidade de poboación, senón de declive demográfico. E a conseguiuse. Cal é o problema? Que a negociación foron tan complicadas, porque era meterse nun berenjenal, que saliu un mapa como este, no que se todo é elixible como zona demográfica, nada é elixible. E ese foi o gran problema que se vemos en os seguintes mapas oficiais do goberno español, ven que ao final, hasta casi Madrid é zona de declive demográfico. Entón, que é o que está pasando agora? Pois, afortunadamente, o que sí que se cambiou, conseguimos cambiar o paradigma, en vez de falar de densidade de población, porque non, como dicía un amigo meu, somos poucos, dádenos cartos, non debe ser a lógica, senón temos problemas, temos descenso poblacional, por tanto, dádenos fondos, se creou unha nova definición, esta sí, oficial da Comisión Europea, que non hubo que forzar a Comisión Europea a ceder, senón que propuxeron eles, en a que ven, precisamente, que unha vez máis debería ser a zona na que estamos falando de particular enfoque. Como ven, isto é densidade de poboación, a famosa definición de zonas pouco despobladas, que está feita para o norte de Europa, aquí aplícase moi pouco, pero como ven, os datos, se ven en vermello, os datos de poboación, de descenso poblacional, son moi significativos na Unión Europea, nesta parte de Europa. Como vou acabando xa, simplemente decir que hai que intentar cambiar paradigmas, pero tamén intentar dialogar con estas discusións a nivel da Unión Europea mediante mecanismos participativos como os que decía antes. Este é o mapa dos fondos europeos actual, e este é algo tamén que tamén a Unión Europea ten en conta. Galicia, norte de Portugal, está no top 10 de territorios que han recibido fondos desde hai casi 40 anos. Sin embargo, se vamos ao reparto de fondos dentro de Galicia, vemos que no total os concellos reciben un 13%. Estamos falando do informe do ano pasado do Consello de Contas, referido ao ano 2022. 13% é un porcentaxe similar ao que están recibindo os concellos como participación nos presupuestos xa do Estado. Incluso un poquinho superior. Cal é o problema? As diferencias territoriais. Ourense recibe moito menos do que lle correspondería. Entón, a cuestión sería, isto é porque hai unha particular enquina o goberno a Ourense? Eu creo que non, precisamente. Entón, será unha cuestión de que falta capacidade? Será que faltan proxectos? Cal é o tema? Entón, a cuestión sería ver alternativas. Unha alternativa sería unha xeración de plan específico para o interior de Galicia ou usar o IETC como un instrumento para crear políticas integrais, evitar o que se chama competición de subvencións, a duplicidade entre investimentos. Isto é, por supuesto, crear estruturas como pode ser a propia AECT,
que teña, ou a propia Diputación, como está pasando afortunadamente no caso do programa pluriregional do FEDER, no que precisamente se poda dar maior capacidade de servizos compartidos para que os concellos, que son moi pequenos en Galicia, teñan un servizo de xestión de fondos e de investimentos moito máis forte do que teñen agora. Non quero máis que deducir que, por poñer o contexto, pasa en toda España, a prioridade demográfica falase moito e, pois, cando vamos á práctica non é tanto así. Debería haber, no caso galego, que non o hai no FEDER, unha prioridade específica demográfica con enfoque territorial en zonas como Ourense ou sur de Ourense, e non simplemente elixibilidade a toda Galicia. E pois xa veremos nas convocatorias. Eu creo que é o momento, esta agrupación podría facer énfasis nese aspecto, e intentar identificar zonas do territorio máis prioritarias con investimentos prioritarios para evitar ese desequilibrio entre a zona Costa Galicia, que recibe moitos fondos europeos, e a zona do interior, como a zona de Ourense, que non o fai. Nese aspecto, teño que dicir que a Diputación ten tido xa un traballo previo. Isto resume un traballo que se fixo no ano 2020, no que a Diputación de Ourense, a Diputación de Zamora e 20 outras diputacións identificaron unha serie de intervencións basadas na súa propia experiencia que poderían ser feitas colaborativamente polas diputacións e cos concellos para a proporción de servicios básicos. Todo o que quero dicir con isto? Que hai traballo previo, que espero que iniciativas como pode ser a propia AST pode axudar a ler un paso máis para diante. É por iso tan importante este diagnóstico previo que fixo o profesor Valeria Paul co seu equipo. E nada máis, non vou falar xa de subvencións, porque sería a cousa máis complicada. Justamente darlle as gracias e animar a que non só lean o estudo, que está en papel, senón que tamén a versión electrónica lle pasen aos seus técnicos, aos seus funcionarios, porque é un excelente material para o próximo paso na definición de prioridades e inversións concretas para este territorio do que estamos falando hoxe. Moitas gracias. Bueno.